E o último é un exemplo de Vigo, onde vivo eu. Isto é, cando aparece, que estas fotos dos americanos pesaban moito. Isto é a parroquia de Cabral, nos anos 50, aquí temos a igrexa parroquial, o cemiterio, e o río Lagares. Podemos ver a enorme superficie de terreo agrario que había e o gran número de núcleos de asentamento de poboación e tamén unha certa edificación dispersa nese territorio. Isto é ese Baloxe, que aínda que esa dispersión de edificación efecto da diseminación da cidade é manifesto, si vemos, isto sigue sendo río, e si vemos que conserva bolsas ou espazos, amplos espazos todavía de terreo que non está abandonado, terreo que ten unha actividade agrícola que estará vinculada á subsistencia ou a autoconsumo, non serán explotacións, pero está todavía vivo. Isto é o que fai o planeamento. Aquí seguimos tendo o cemiterio. Isto é o gran espazo verde que o Plan Xeral de Vigo define como do río Lagares, que será gran pola súa longitude, porque non é pola súa largura, ten escasamente uns 200 metros. Esta é unha infraestructura prioritaria no Plan Xeral de Vigo, que é o acceso ao aeroporto de Peñador. Estos son os solos urbanizables, ou a mancha branca, ou a utilización da cor branca tampouco é casual, utilizase o branco para camuflar o grande peso do solo urbano non consolidado que será desenvolto. Todos estes solos posiblemente teñen como obxecto facer viable a execución desta infraestructura. Farán desaparecer absolutamente a identidade ou os mostras sobre o territorio do que queda da identidade desta parroquia. O espazo natural, como os decía, queda absolutamente constreñido e ademais nel sitúase un equipamento sociocultural que non sabemos en que se concretará, pero que evidentemente non se vai situar nos terreos que teñen actitude para ser rendibles económicamente, sino que se sitúa dentro do espazo natural. Ben, todos estes exemplos poden parecer menores fronte á trascendencia das decisións no plano normativo e legislativo, leis do solo, leis sectoriais, que marcan as liñas estratégicas do desenvolvemento territorial. En principio é así, pero, por un lado, as normas non son capaces de abarcar a nosa complexidade, a complexidade do noso territorio, e, ademais, estas normas manexan unha lenguaxe xurídica que se apoia na terminoloxía da que falábamos ao inicio, desenvolvemento, sostenibilidade, para encubrir as súas verdadeiras intencións. Recurren continuamente a excepcionalidade para justificar caso a caso, para minorar o descaro de algunha das súas disposicións, pero iso mesmo fai que esa norma se poida ler e aplicar con resultados case radicalmente opostos, como xa temos visto en moitos casos. E tamén porque temos que facer algo. Hai vida fora do Parlamento e da Gobernación, e quen desexe realmente facer algo, a medida das súas forzas, talento ou influencia, que se poña xa máis a obra e axude a exercer a sabotaxe, dixo Lois Pereiro. Gracias.